polos que tanto cantei, polos que tanto cantei, ai, a la, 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 la. Ondas dira erva que chirirer, darei un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondas dira erva, prenda querida. Do outro lado do río, do outro lado do río, do outro lado da lae, vin pasar os meus amores, non sei que me quererán, non sei que me quererán, ai, a la, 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 la. Río verde, río que ten tantas cores, tantas como o río leva, así son os meus amores. Onda rira erva que chirira el flor, darei un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Onda rira erva, prenda querida. Do outro lado do río, onde a auga fai remanso, dende que falei contigo, nunca tive máis descanso, ai, a la, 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 la. Río verde, que ten tantas cores, tantas como o río leva, así son os meus amores. Ondar dira erva que chirira el flor, darei un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondar dira erva, prenda querida. Ondar dira erva que chirira el flor, darei un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondar dira erva, prenda querida. Ondar dira erva que chirira el flor, darei un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondar dira erva, prenda querida. Vamos mellorando. Bueno, seguimos cas tan xogueiras, calesimos xogar dentro dun anaquiño, pero mentre vamos a falar un pouquiño do seu último éxito, que é o Midas, que está arrasando, porque xuntastes aí como tradición, e non sei se dicir modernidade. Sí, podes dicir, sí, claro, é modernidade. Porque hai autotune, non? Hai tecnoloxías ou, quero dicir, ritmos que están de moda ahora. Ainda que eu creo que o folclore tradicional está de moda tamén, parece a mí, O tradicional en sí está de moda, volve a estar en todos os sitios. E notades que, polo menos, daba a sensación de que últimamente Eu creo que está de moda soa porque, máis, non? sí, porque a xente tamén se está atrevendo a romper un pouco co estereotipo de que a tradición é antigua. Entonces, que lle perdeu un pouco de medo de... Sí. Ou de respeto. Ao mellor había respeto á música tradicional tamén de máis. Respeto era sempre. O problema é cando confundes o respeto con burlarse dela por facer algo máis moderno, pero respeto eu creo que non sería a palabra, porque eu creo que se ten sempre. Digo no sentido de que había xente que non se atrevía ao mellor, a música tradicional. E hai outra xente que lle apetece vela así e disfrutala así. Pero creo que ten que haber lugar para todos. Bueno, pero se hai anos e metes a tradicional, lle sumas autotune, máquina tal, a xente botaría esa mansa á cabeza, Bueno, pero xa Mercedes Peón foi unha pionera nos seus Mercedes tempos. fixo o que lle deu a gana. Sí, E así sí, estamos sí. hoxe aquí gracias a xente Ai, como sí, ela. Sí, é verdad. Home, e eu creo que esa evolución tamén do folclore, que por ser tradicional non ten que deixar de ser moderno, o tradicional vai ser eternamente moderno, creo, como dicía Roberto, perderse un pouco o medo, e creo que tamén axudou a que o tradicional chegara a moita máis xente.
xente con esas mezclas, non só falo de vos, podemos falar de baiucas, se queredes, ou outros estilos que perderon ese medo a mezclar, e creo que ahora o público que vos tedes agora mesmo é moito maior que igual o que tiña un grupo como a vos fai 10 anos. Non sei que percepción tedes vos. Eu creo que tamén estamos nun momento no que a xente está moi interesada por coñecer diferentes culturas, polo menos na península, que non sexa solamente o flamenco. Entón, para nós, claro, é unha oportunidade enorme que a xente queira coñecer outras músicas que son iguales de boas que o flamenco, que é o máis se coñece. A pandemia tamén, a xente está aburrida de xa quere cousas novas. Aí non, porque a xente ten moitas cousas que ver e sin embargo foi a ver a cosa. Non, pero aparte de eso, non por quitarnos mérito, pero estabais busca cousas novas, está aburrida do mesmo. Sí, é verdad. É o que quería dicir. É verdad, porque te vexan casi 200.000 visualizacións do vosso Midas e seguramente, como dicías ti, habría xente que nin sabe falar galego, nin entendo galego, claro, eso é mellor de todo. A música é un idioma internacional. Sí, e romper a barreira que temos co galego. Se nós chapurreamos inglés porque o chapurreamos... Hola, estou aquí, Pois, compañeira, dale jas. ¿A dónde está a cámara que nunca me enfoca? Pide túa cámara, esa cámara cricada aí. Hola, son Sabela Moreiro e tamén... Sabela, faltou che dicir, onde está a cámara que non teño? Claro, formo parte do grupo Tanxugueiras, mamá, e que despois chego a casa e meus pais din, pero estabas ali, e pensan que lle mentín. Sí, estou aquí, xa podes gravar. Pois contanos entón, porque si podía haber antes, cando eu era un chaval, que a mellor había grupos que dicían, se cantamos en galego non vamos chegar a tanta xente. Ahora, ese sentimento xa non... Non hai ese sentimento... Antes pasaba, e había xente que dicía, como cante en galego non vou poder chegar a tanta xente. Agora xa ves que podes chegar exactamente igual, Cada día hai menos barreira co idioma. Cada día perdese máis o medo ao idioma, podes cantar en catalán e inglés. Eu non entendo a mitad das cousas que escuto en inglés, e máis emocioname con cancións en inglés. E a mellor estame mandando a tomar por saco, sabes? Pero eu estou vivindo en plan, Dios, que tristeza. É que a veces, non sei se é froito do autoodio secular que temos, pero a veces concebimos o idioma como unha barreira e no fondo todo o contrario. É unha cousa positiva que outras culturas non teñen e que nos diferencia no mundo e que nos permite chegar a moitos sitios como vos estades chegando. E que nos dá identidade. O día que se perda, pois a identidade vaise con el. Oi, falando de identidade, que si 190.000 visitas, sodes moi coñecidas por moitísima xente que ama a nosa música. 190.000 non, di 200. Bueno, casi 200. Sempre sei que... Eu sempre redondeo para arriba. Xa é medio millón. Preto de medio millón. Claro, aí. Sí, cerquiña. En torno a medio Porque a xente millón. así vai a velo, entendes? Sí, como que medio millón. Entón xa é outra visita máis. A ver, nesto consiste a promoción, en falar así moito dunha cousa para que a xente diga, vou mirar aí o... Como chocolates. Vou mirar o de Midas, a ver que Jangli pasa este. aquí con Midas. Que habrá moita xente, se está, por casualidade, alguén descubrindo as tanxugueiras por primeira vez, está flipando con elas, seguramente están buscando tanxu... Que significará tanxugueiras? Aforramos de búsqueda en Google a xente. Se hai alguén que estea a facer. Que busquen, que se mate. Non iban a encontrar. Tanxugueiras é unha toponimia dunhas fincas, fin. Pero da zona de Ourense. Nós puxemos aí unha historia que non sabemos se é real ou non, pero... O sea, nos contaron, non Nós queríamos ser profundas, ter un nome con significado, nos creamos pero... esa propia historia, non contaron. Creastes un mito, no, pero contade o mito, entón, a ver como é esa O historia mito mística. era, a ver, Tanxugueiras é da zona de Ourense, do Concello de Ourense, en Fumaces. Do Concello de Ríos. E do Concello de Ríos, na provincia de Ourense. Así que... Como poñes a Ourense como concello? Poño... E entón é un conxunto de fincas e se decía que en esas fincas non chegaban había moitos lobos ao redor desas fincas, pero os lobos non entraban nesas fincas que estaban preto da casa. E esas eran as tanxugueiras? Esas eran as tanxugueiras. De feito, Se foi! Hoy estoy desconectada. Hai un compenetración. ano no que houbera moitos incendios pola parte de Ourense e xusto as tanxugueiras ardeu todo ao redor Que va? menos as tanxugueiras. eso é unha señal, Señal del éxito. Longa vida. Iso é tanxugueiras. E o tanxevermú, que é? O tanxugueiras son uns Agora, vermús. mira unha cousiña. Cambiamos de nome. Como é que chamas este nome? Sí. Xa non é tanxevermú. No, ahora mira unha cousiña. Ahora Porque cada un que ahora- chame como queira, A ver, non é tanxuvermú porque ahora fai xa 9 da noite. Claro. Cada un que chame o vermú cando queira, sabes? Pero... Bueno, pero no fondo son contidos que facíades nas redes sociais que naceron un pouco no confinamento para, non sei se era para entreteos, para estar cerca dos fans, un pouco para Un pouco para todo. Sí. Que ha pasado o tempo. Oye, pero Sí, haberá que empezar a ir a tocando en directo xa, non? Sabes Ostras, algo nós deso? temos o qué? moitísimas ganas. Temos moito, o sea, temos bastante xente que está interesada, pero está todo que... Non se sabe. Non que, se sabe, claro. non. Mirad, Que se vai arriesgar. hoxe acaban de facer público que se suspendía xa definitivamente o Resurrection Festival, un festival que se fai aí, importantísimo que se fai alá en Que nos Viveiro. fomos a tocar.
Que vai, broma. Pero podíamos ir perfectamente. E claro, e vos que sabedes algo, pero claro, que nadie sabe nada de como vai ser o verán, ou que? No, Está todo moi... facendo probas aí, cando fixeron o concerto este multitudinario con Love of O de Lesbian. Love of Lesbian. E creo que están buscando así varias formas para poder seguir facendo concertos, pero... Pero dá a sensación de que fora ao exterior, sin grandes aglomeracións, dá a sensación de que se podría facer algo. home, Eu creo que se debería. Eu creo que se debería, claro que sí, porque... Nós tamén, pero non decidimos nós, entón, pois nada, estamos aí na salida para cando abran ir a tope. Eu creo que os músicos son necesitados, tamén o necesita o público en boa Claro, medida. que levamos sin actuacións en directo, canto levamos? Moitísimo, Sí. Pero non pasa nada, se non poñemos a tocar no autobús, que aí hai xente. Esa é boa cousa, dar voltas. Ou nun avión. Ou nun avión. Hoxe víamos tamén aí que se publicaban precisamente no DOGA as axudas para orquestras, o sector da música en xeral, orquestras, grupos, montadores. Vos ben sabedes, o contacto que tedes co resto do sector como é, como estades de optimismo, de enerxías en xeral. Home, a ver, optimismo sempre tes que telo, pero cando te están dando seguido, pois a verdade é que te desmoralizas. E despois tamén un sector como pode ser unha orquesta, que canta xente traballa para unha orquesta. Montadores, moitas escenario, familias todo. que dependen deso. Eso é... Dá vertixe, porque non damos saído e temos que salir. A ver, váyanse poñendo as vacinas según os vayan chamando e a ver se, porque é a única solución que temos. De momento non temos outra solución. Bueno, podemos facer como actuacións virtuais, non? Ou algo así. Sí, é que ora puxámonos un pouco de baixón. No, pero falemos de actuacións físicas. Nós estamos a tope, Cando nos deixen salir, aí vamos. Bumba! Oye, tedes idea de onde vos gustaría actuar por primeira vez? Falastro entre vos, non me digades onde. Por primeira vez, sí. Por primeira vez non, perdón. Onde queredes volver a actuar cando non lo Onde queremos a pandemia? volver a actuar. Sí, eu Tedes sí. algunha idea? Sí, eu sí. Bueno, aquí temos un par de preguntas para que vos vayades posicionando un pouco e tamén xogar con vos e coñecervos un chisquiño máis. Se vos dan a escoller, por exemplo... A ver, dalles aí. Imaginade, Hai que escoller, Festa da Adorna de Ribeira, non é mala festa, hubo as máis tranquilas. Hai nas máis tranquilas, sí. As máis tranquilas, vamos Eu a teño que vestir. dicir unha cousa, Cando dixestes Tanxugueiras de Teo, pero eu son de Ribeira, Dorneira de Pro, aí... Non eres de Ribeira, eres de Ajiño. Bueno, son de Ajiño, pero como se for de Ribeira. No, pero que ahora os de Ajiño, que? Bueno, estas xugueiras son como as de Bilbao, son donde queren, cando queren, e punto, tampouco pasa Ajiño nada. é un sitio bravo tamén, Ajiño, Castiñeiras, cuidado, Ajiño de Bes. A ver, Festa da Adorna... Pois Dorna, por un lado, é apóstolo 25 de xullo pola outra, Festa Nacional de Galicia. Hai que elixir. Aquí o xogo consiste en hai que elixir. E argumentar a resposta, como nos exames, Claro. A ver, eu Adorna. Claro, Por? é que, a ver, Porque que xa viñeron. Vivino dentro dunha peña con ela e pasei no genial. Aí dá. Isabela, ti que estar sola aí Pois eu expatriada. simplemente por fastidiar o 25 de xullo, porque sempre me gusta, porque ela di Adorna a mellor festa do mundo, Adorna a mellor festa do mundo. A ver, eu querolle moito a xente de Adorna, pero é unha festa. Adorna é unha festaza É unha impresionante. festa, xa está. Vai con calma, porque por sí. sorte a xente non bebe ni nada. Entón, a Nada. cousa, No, bueno, a xente vai sana con que fan calma. deporte aí, Sí, no, mira. con calma sempre, Sempre vai Sí, con calma, sí. Bueno, pois, por aquí Adorna, por ali... Vale, máis ou menos empate. A seguinte, non sei se vos dará máis dúbidas ou menos, por unha banda temos o Festival de Pardiñas, en Guitiriz, que se celebra en agosto, que seguro que moita xente que nos está a ver coñece. Que tamén non beben nada, Non se bebe nada por ali, todo ben. No de Bueno, Pardiñas. menos que na Adorna, Bueno, non sei... Ou Non sei, Bueno, o de Pardiñas Tamén en son agosto. bravos, E en agosto igual fai máis calor que a última semana de xullo. Temos por unha parte o Festival de Pardiñas aí o vemos, e por outra parte o Sonorama, un dos festivais de indies a nivel nacional de máis reputación, en Aranda de Duero. Como vos queda o corpo? Pois teño que dicir que eu pasino moi ben en Pardiñas, por eso quero probar a ver que tal no Sonorama. Pero que pasa? Cual é mi cámara? Pero vos sodes un pouco indies ou que? nós somos de todo. Non, eres indie, ti. eu son o que me voten. Pero indie, é que non sei o que é indie. Indie. Indie que é Love of Lesbian, todo eso é indie. Independiente como a mí, que vivo nunha casa Claro, apartada dos meus pais. Así que somos indies. Nós somos indies. Claro, indie é unha marca que puxeron aí, pero sería pop a lo máis lento. Eso gusta. Opa, lo máis lento. Vale, quedámonos ca Adorna, quedámonos co Sonorama e quedámonos ca última, que esta non a repasei, a ver o que nos poñen aí os compañeiros. Vamos alá. Temos a opción de... Ostra. Bueno, pois o que pon aí, si ese son eu. Pois sí, ou ir a unha festa na casa de Rodrigo ou ir a unha festa na casa de Maluma. Maluma, baby.
Claro, aí entra de Rodrigo, que nos podes aportar? Vais a aportar máis variedade de cousas vai haber no de Maluma. Sí, máis variedade de produtos. E cantidad igual, sí. Eu que sei, Pretty Boy, Dirty Boy eu non son, pero non sabía, o sea, mal non sabía pasar, me refiro, pero claro. A ver, eu non de Maluma, non... Eu tamén iría de Maluma, tamén se pudera. Pois eu creo que vou a de Rodrigo porque aí hai licor café 100%. Home, e do bo, eso sí, eso vai ser mellor que de Maluma. A mí, Pero sí, do malo. O sea, a mí non é que me caiga ben animal, que non coñezo, pero teño curiosidade. A mí encantaríame, Maluma, sí. Veña, levamos a todos. No, a min a súa música, pois, bueno, pero conocelo, sí, porque non? Unha festa na casa de Maluma, mi madre. Ou a Zetangana, ou esta. Sí, a Zetangana teño máis ganas que Maluma. Pero vamos todos para... Vesti tamén. Para de Maluma, Porque vos tenes actuado tamén, supoño que de todo, non só festas, festivais, concertos, eu que sei, ou tipos de eventos tamén de outro tipo. principio- Actuamos no bautizo do primo delas. Ese foi o primer concierto. Ai, sí, un bautizo. Que va, pero De feito, ten os mismos anos que o noso grupo. que son, 6 casi. se leva de 6 anos. Casa nada, Que barbaridade. Eu era unha niña. Cantos anos terei eu, se levan hasta en Xugueira 6 anos, e parece que empezaron onte. Que barbaridade. E os que lle quede, estamos vendo medrar e facerse grandes, o que lle quede por diante de carreira. Parabéns por ese éxito de Midas. Lembren, ahora mismo, cando acaba o programa, entran na internet e poñen aí Tanxugueiras e Midas, ou Tanxugueiras solo, e van descubrir temas magníficos como o que nos cantaron, o Querer, e de nos cantar ainda algo máis. Midas, dixestes? Dixestes No, Midas? pero van a cantar despois. Sí. E de lo tocar, non? Eso sí que está, eso sí que molaba. estaría ben. Eso Si estaba queredes, ben, facémolo. A ver, Estaba ben, porque así a xente xa non ten que ir a internet, xa mira, Claro. mira que ben a fan. Ou mira que vou ir a internet porque quero volver a velo. Tamén, aí está. Tamén, Pois quedamos perfecto. en eso para despois. Damos estes a xente, que vayan mirando se queren, imos ir a publicidade uns minutiños, e a volta falamos de engurras, falamos co dermatólogo Emilio del Río, e tan Xugueires e nos queda un cachiño, que me se vaya, Agora que ven a noite, ven a nosa alegría, a tristura vai pro amo, que se lle acaba o día,
Ei! Olé!